cartas falen cartas é a frase con que Roleiro, que é o labrego que dirixe o bando galego na contenda dos labradores de Caldelas, intenta zanxar a discusión cos seus rivais portugueses sobre os dereitos de pesca no río Miño. Esta invocación, esta apelación ao valor testemunhal da palabra escrita cobra unha especial relevancia cando falamos do que a historiografía lingüística galega ven denominando ou deu en denominar os séculos escuros, un período dilatado de máis de 300 anos nos que se xeraron, consolidaron algúns dos cambios máis significativos que caracterizan, que singularizan o galego moderno. É un período do que, por outra banda, lamentablemente apenas conservamos testemunhos escritos. Esta foi a razón pola que os editores deste volume, hai xa algúns anos, puxemos en marcha no Instituto da Lingua Galega un proxecto de investigación que se chamaba Gondomar, Corpus Digital de Textos Galegos da Idade Moderna, e que tiña por obxecto compilar, reunir nun repositorio digital toda a produción escrita ao longo deste período, ao longo dos séculos XVI, XVII e XVIII, a produción escrita en lingua galega, e editar todos estes textos e anotalos con criterios rigorosos e sistemáticos. Esta foi tamén a motivación que impulsou a organización do simposio que está na orixe deste volume. Ben, esperamos que con esta contribución consigamos deitar algo de luz sobre un período que coa axuda e coa colaboración de moitas persoas vai deixando pouco a pouco de ser tan escuro.